Moitas grazas, Miguel, moitas grazas a todos os medios de comunicación que hoxe estades seguindo esta comparecencia na que presentamos un dos proxectos máis ambiciosos que o BNG inclúe nese proxecto Xerar Futuro Galiza Next, para mobilizar un investimento de 14.380 millóns de euros en 10 anos con cargo aos fondos europeos de recuperación ou ao novo marco financiero plurianual, porque entendemos que esos van a ser recursos extraordinarios vitais para poder enfrentar a crise que estamos vivindo e tamén poder poñer en marcha cambios estruturais na economía galega. Esta proposta concreta que hoxe queremos facer pública en Pontevedra é un proxecto de rexeneración productiva das rías galegas que ten un valor estimado de 1.096 millóns de euros. É un proxecto de país que o que quere é recuperar un ecosistema único en Europa como son as nosas rías, que son non só un valor desde o punto de vista medioambiental, sino que é un dos motores que pode poñer en marcha a xeración de emprego e de riqueza. E concretamente neste proxecto recollemos actuacións en 3 áreas. A primeira, a rexeneración e a recuperación ambiental. O segundo, todo o que ten que ver coa investigación científica. E o terceiro, como é a comercialización e transformación dos produtos que saen das nosas rías, que pensamos que hai un gran potencial nese ámbito onde poderíamos xerar unha industria sostible e que permitira un desenvolvemento económico potente do noso país. Quero tamén sinalar que este proxecto está en consonancia coas liñas de actuación definidas para poder acceder a estos fondos de recuperación. Concretamente, esas liñas de conservación e restauración de ecosistemas e da súa diversidade, a preservación do espazo litoral e dos recursos hídricos e a transformación e digitalización da cadea loxística do sistema agroalimentario e pesqueiro. Polo tanto, este é un proxecto de país inserido con claridade nas liñas que son financiables neste marco. E permitídeme salientar algunhas cuestións. A primeira é o obxectivo deste proxecto. E o obxectivo é conseguir a recuperación integral das rías desde o punto de vista ambiental e productivo, sabendo que unhas rías saneadas non só teñen unha importancia desde o punto de vista da conservación do noso medio ambiente, sino que permitirán maximizar a súa productividade e, polo tanto, crear riqueza e emprego de calidade no complexo mar-industria. Tamén temos moi claro que o futuro pasa por investigar neste ámbito e, polo tanto, hai que darlle un impulso á investigación para unha mellor conservación, pero tamén a investigación vinculada coa transformación e a comercialización da actividade pesqueira e marisqueira, e onde claramente hai que traballar man a man coas empresas que hai neste sector desde a administración pública. En definitiva, desde o BNG entendemos que Pontevedra e Galiza teñen nas súas rías un ecosistema de enorme riqueza que é preciso recuperar para poder aproveitar todo o seu potencial. E se me permitides, quería tamén detallar algunhas das principais medidas que incluímos neste proxecto. No ámbito da recuperación ambiental, esta proposta que presentamos hoxe recolle actuacións como recuperar todas as rías para acabar coas perdas do sector marisqueiro, ademais co que significa danar a imaxe deste ecosistema. En segundo lugar, completar toda a rede de saneamento e tamén modernizala. Creemos que todos os concellos o carón das rías deben de ter unha depuración integral das súas augas residuais, unha exixencia que tamén teñen que cumplir as industrias, porque se trata de evitar que chegue ao mar ningún tipo de contaminación. Lamentablemente sabemos que nas 18 rías galegas, en todas e cada unha delas, siguen sendo necesarias medidas de saneamento en maior ou menor medida e concretamente na de Pontevedra tamén. O terceiro eixo é recuperar espazos danados por obras públicas para restablecer no posible a súa situación previa. En cuarto lugar, a rexeneración dos fondos das rías. E, por último, tamén entendemos que a ría é un ecosistema que está unido cos ríos e, polo tanto, tamén hai que controlar e sanear os ríos para garantizar que esa auga que chega ás rías este no mellor estado e, polo tanto, que non afecte de maneira negativa a productividade pesqueiras.
Estas son as principais medidas en materia de recuperación ambiental, son a columna vertebral deste proxecto e suman unha inversión de 950 millóns de euros no conxunto das 18 rías galegas. A segunda pata deste proxecto é a investigación, a innovación, e entre esas medidas incluímos a creación dun consorcio que coordine todos os centros de investigación relacionados co sector do mar para poder dispoñer dun complexo científico e tecnolóxico que podería estar entre os máis importantes de toda Europa e que nos permitiría ter un maior coñecemento, estudo e, polo tanto, maior capacidade non para poder actuar neste ámbito. En segundo lugar, aquí destacan que nós entendemos que é vital que haxa proxectos de recuperación de zonas improductivas ou de baixo rendemento. Tamén sinalar a posta en marcha de plans de explotación, si aquí pois, cabería estudar e innovar para ver que novas especies se poden cultivar nas nosas rías e, por último, sinalar a creación de bancos de semente autóctona para moluscos e bivalvos. Todas estas medidas en materia de investigación suman 60 millóns de euros. E a terceira liña deste proxecto é a transformación e a comercialización. E para iso quixera destacar algunhas das propostas. A primeira é a creación dunha sociedade público-privada para a promoción e comercialización do produto galego, con funcións como a elaboración dunha marca que identifique e poña en valor o produto das rías, controis de mercado que diferencien o produto autóctono ou de procedencia foránea e o seguimento da cadea de comercialización e promoción das denominacións de orixe. Estas medidas de transformación e comercialización sumarían un investimento de 29 millóns de euros. Até aquí, sinalei algunhas das principais medidas que recollemos neste proxecto, pero quero rematar coas propostas específicas que afectan a ría de Pontevedra. Como decía ao principio da miña intervención, unha das patas deste proxecto é a rexeneración dos fondos da ría a través de dragaxes, e esta é unha medida que afecta o caso da ría de Pontevedra, esos 4,3 kilómetros de ría que van desde as Corvaceiras até a illa de Tambo. Trátase dunha proposta que é moi sentida en Pontevedra porque é fundamental para poder mellorar a navegabilidade, pero tamén para recuperar productividade de bancos marisqueiros, o que permitiría crear postos de traballo nun sector que ten un enorme potencial e capacidade. Pero tamén entendemos que hai outras medidas a futuro que poden ter dunha ou doutra forma financiamento a cargo destos recursos. Estamos falando da necesaria descontaminación e recuperación dos terreos da antiga fábrica del Nosa, trasladar os equipamentos que ocupan os terreos de dominio público no espazo natural de interese local da Xunteira de Alba, 171.000 metros cuadrados ocupados por 3 administracións, e, por suposto, a recuperación dos 600.000 metros cuadrados de terreo que ocupa ENCE, para as que o propio Plan de Ordenación do Litoral prevé un área de mellora ambiental e paisaxística que ten por obxectivo recuperar ese espazo unha vez que se leve adiante o traslado das instalacións de ENCE en Pontevedra a outra localización. En total estamos falando de recuperar 1 millón de metros cuadrados de dominio público marítimo terrestre en Pontevedra, o que suporía a recuperación dunha gran parte da costa e a maior transformación desta cidade despois do paso que se deu con todo o proceso de humanización. Creemos que esta é a gran transformación que necesita neste momento a cidade para completar todo o proceso que se estuvo dando nos últimos anos da man do goberno municipal do BNG, e entendemos que este é un proxecto que daría aspiración ás demandas que a maioría da cidade de Pontevedra ten expresado dunha maneira moi clara.